Unha placa na entrada do Paseo da Calzada recordará a todos que a festa do Albariño é de interese turístico internacional. O nomeamento conseguiuse o pasado mes de setembro e supón a culminación dun traballo de todo un pobo. Fin, podemos decir que Cambados é festa de interés turístico internacional xa desde o ano pasado, desde o ano 2018, e que este ano vamos a ter pois a primeira edición. Poderíase empezar incluso de novo a contar, en vez de contar como a 66 edición, pero a primeira edición como festa de interés turístico internacional. Na súa intervención, o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas fixo un percorrido pola historia da festa. Dende o seu nacemento en 1953, a cita non parou de medrar ata acadar a súa relevancia actual. Nomes como Bernardino Quintanilla, Ángel Botana, Álvaro Cunqueiro ou Manuel Fraga estiveron moi ligados a esta evolución. Que nadie se deje, pues, deslumbrar por el brillo de la placa que hoy descubriremos, porque detrás de ella, insisto, hay toda una larga historia y todo un pueblo. Hay miles de viticultores mimando sus viñas para conseguir las mejores uvas. Hay decenas de bodegueros realizando el milagro de la transformación de aquellas en vino, en nuestro vino, maravilloso vino albariño de las Rías Baixas. Hay un consejo regulador cuyos sucesivos miembros del Pleno entendieron siempre la necesidad de apoyar la fiesta con recursos económicos. Isto sobre o pasado e o presente da festa, pero Juan Gil lanzou tamén unha advertencia de cara ao futuro para preservar a continuidade da festa do Albariño de Cambados. Ahora toca cuidar la fiesta para que no muera de éxito. Pidamos al cielo que ilumine a quienes tengan la responsabilidad de hacerlo, otorgándoles los dones de la sabiduría, la humildad y la generosidad para que sepan conducirla por senda segura, sorteando los riesgos que indudablemente la amenazan. Tendrán que ser prudentes, pero también valientes. Tendrán que saber escuchar y aceptar las críticas, pero tendrán que tomar decisiones tal vez no exentas de riesgo, porque esa será su responsabilidad. En fin, señoras y señores, querida alcaldesa.